pañoleta. Todo o mundo ten pañoletas. A palabra, pañoleta. Teño que dicir que outro día viñen así como a ti, Rirnos. e aquí o amigo Juan, Eu. e outro que está por aí que non quero mentar, dixeron, que fas con iso aí? Dixen, isto é tendencia. Eu non sei, sería outro Isto é seguro que foi tendencia. Sí Sánchez. que é Sí, tendencia, sí. non quere dicir que che quede ben. Quedaba fenomenal. Claro, que algo sea tendencia, te Pero isto é monísimo para darlle así un toque. Neste caso, pois sí. ¿No? Non ten que ver, hai tendencias que non quedan sempre ben. Claro. Depende do estilo da persona tamén. Entón, unha pañoleta. Como vedes, a pañoleta ten diversos usos. Un é o que levo eu, que levou Raquel, que está en tendencia, que sepades. Gracias. Apunta, Vicente. E logo, cabeza. Ah, foi Vicente, vale. Cabeza que logo falaremos que este ano a cabeza ven fuertísimo. Sí, hai que poñerle moito complemento. Moito Encántame. gorro, moitas gorras, xa falamos diso tamén Vale, despois nas pois veña. microtendencias. Pañoleta, Como? a cabeza. Ai, o estilo das aboas, pero totalmente. Un estilo clásico. Estilo Isto- Doña Rogelia. Misa de 12. Non lle quites glamour a isto, eh? Isto xa se levaba nos 60, nos 50, a que sí? Correcto. Vacaciones en Entonces, Roma. Ti ahora ves esta pañoleta así e parece que Raquel vai a misa de 12, ¿no? E vou dar un toque moderno. Entonces ahora damos un toque moderno, Ah, vale, con cas gafas de sol. Toma. Entón xa parece que vai E ahora montar qué? mínimo nun descapotable. Home, Sí. que me ven faltando. Ai, Para pero mira, almorzar con diamantes. sí que é certo que os panos estánse levando moitísimo, Sí. con estampados estos polka dots que leva Robert tamén nas unllas. O Están qué? super de moda, polka dots. Perdón. Ah, sí, sí, sí. Polka dots. Puntiños, non? Os puntiños, así que xogar cos estampados e demais para darlle un pouco de vida aos looks, pois ben fenomenal de cara a este outono, non? Correcto. Eu xa estaría. Vale. Que máis truquiños podemos aprender? Que máis? Temos, bueno, tiña eu por aquí unhas chaquetas. Ah, están aquí. Chaquetas de nosas aboas, de nosos avós. Un exemplo, traigo eu aquí, esta chaqueta. Sí. Aquí onde a vedes, que chula, que bonita. Isto era do meu abuelo, eh? Ah, sí? Ah, sí, pero real. Sí, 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 sí. Anda. Isto puñou ao meu abuelo e quedoume a min. Que lle fago? Eu, en vez de poñer, porque a manga quedame un pouco larga, chégame hasta a mão, é de home. Entón, eu que fago? Doblo a manga. Entón, doblo a manga, doblo a manga, ves un pouco a muñeca e xa parece que che dá outro toque máis clásico. Esta, igual, tamén, de meu abuelo. Non sei se quería Lara probar algún. Aí está Robert tamén innovando. É que non está desconcentrado. Pero mellor ela que ven cun look moi Na banda, clásico, máis digamos. ben. Espartacos Antonio. Sí, tal cual, estaba pensando.